Vila García realizará diferentes actividades durante unha semana para conmemorar o 8M. Todos os actos están enfocados a reivindicar a igualdade e poñer en valor a importancia da muller no eido laboral. A primeira das actividades será unha maratón fotográfica o día 4 de marzo. Neste momento xa está cerrado o plazo de inscripción, temos 21 persoas inscritas na maratón, deles 17 son persoas adultas e 4 na modalidade infantil, que estarán o sábado pois durante todo o día, como xa sabedes por outros anos, desenvolvendo a maratón, sacando fotos de 3 temas que se lles propondrá durante todo o día e despois cos que optarán ao premio. O día 8 terá lugar a lectura do manifesto. O acto contará con 2 actuacións do alumnado da Escola de Música na Vila e unha intérprete de linguaxe de signos. O Concello aínda non anunciou quen será a encargada de lelo. En relación ao 8M, daquelas circunstancias e situación de discriminación que sempre acompañan a vida das mulleres de maneira particular no eido laboral. Entón, bueno, pues fala un pouco deso, do dereito a cobrar uns salarios dignos, a diminuir a brecha, a que as pensións sexan pensións que verdadeiramente den para vivir, e sobre todo aquelas pensións que non teñen que ver co aspecto contributivo. As actividades continuarán o día 9 coa presentación do libro Feminismo de Proximidade de Lola Varela. Lola Varela foi educadora e profesora, ahora mesmo xa está xubilada, pero desenrolou ao largo da súa vida profesional un traballo de promoción ou de solidaridade ou de, non sei moi ben como dicilo, pero bueno, de feminismo. E entonces participou na redacción de diferentes artigos e investigacións e este libro é unha recompilación de todos esos artigos. A programación pecharase o día 10 cun pase no Salón García da película Cinco Lobitos. A maratón fotográfica xa ten pechada a inscripción, pero o resto de actividades son todas gratuitas.